Dende as instalacións de Martín Kodax en Vilariño, as vistas son privilexiadas. Esta paisaxe namorou o artista cangués Lito Portela, que aceptou a proposta de converter a adega nunha galería para a súa obra. Cando mirei o espacio da bodega, foi, pois, de alguna maneira xa me decidín a montar toda esta historia, non? E as outras pezas están aí no exterior, entonces, bueno, me gustou muitísimo esta vista tan impresionante. Baixo o título de A Maré, as pezas que compoñen a mostra evocan o mundo do mar e a busca do que este deixa nas praias ao baixar a marea, algo que tamén fai que para Martín Kodax acoller esta exposición sexa algo especial. Unha exposición cun claro orixe do mar, non? A maré, que fai relación a esas devolucións, non? A devolución do mar, e tamén a vida preto do mar e a vida do mar, non? Os primeiros elementos intégranse no exterior da adega. Son as pezas que compoñen esperpentos, unha deformación da realidade que tamén fala da mentira. Creíamos todos que éramos un pouco ricos e logo, bueno, descubrimos que tampouco era tanto, non? Entonces estas pezas é un pouco iso, teñen moito brillo, son moi atractivas, pero bueno, o material, o material que temos aquí non deixa de ser cemento, con trapos plásticos, é dicir, hai unha contradición entre o que vemos e a realidade. Xa no interior o visitante atoparase con mariscadoras, unha composición dunha trintena de figuras que representan este oficio tan propio das rías galegas. Na zona do Morrazo, cando vais ao mar, a xente vai a buscar o que topa. Nesa idea de búsqueda, eu pois me sinto identificado, entonces eu como artista cando estou no taller estou investigando, buscando, entonces de aí surgiu un pouco esta idea de pequenas mariscadoras. A exposición estará aberta ao público durante todo o mes de agosto. Ademais de poder gozar dela, os visitantes interesados poderán mercar algunha das pezas.